O día de hoxe é para min unha honra decir unhas palabras neste reconocimento do mantemento da memoria histórica, porque hacia a Mancomunidade de Montes do Valmiñor, entre outras cousas porque eu sou un veciño do Valmiñor. A Mancomunidade de Montes do Valmiñor foi a primeira mancomunidade que se crea no país, xa que a súa acta de fundación data do ano 1991. Si lemos os estatutos da Mancomunidade de Montes do Valmiñor, podemos comprobar a visión de futuro que os fundadores da Mancomunidade tiña, porque o seu segundo artículo, e estou falando do ano 91, dice: o objetivo fundamental é a defensa e a mellora dos montes veciñais e mancomún nos seus aspectos económicos, sociais, ecolóxicos e de relación. Distintas palabras, pero o mesmo fin que defendemos os seus veciños e veciñas comuneras cando decimos que o futuro do monte pasa por ser un monte multifuncional e sustentable. Ademais, e sin querer pecar de vanidade, teño que afirmar que a Mancomunidade do Valmiñor forma parte da historia deste país, do noso país. Pois foi alá donde se creou a comisión organizadora do primeiro Congreso Galego de Cumes de Montes, celebrado en Pollo, e que deu lugar ao nacimento da Organización Galega de Cumes de Montes. E se isto non fora pouco, a Mancomunidade ven participando dende sempre nos distintos actos do máis martes de Sobrero. Estas foron as razóns porque tanto a Confederación Galega de Asociacións Veciñais como o Sindicato Labrego Galego e como a Organización Galega de Cumes de Montes acordaron entregar este ano o reconocimento de memoria histórica á Mancomunidade de Montes do Valmiñor. Para recoller este reconocimento está con nós Latino Rodríguez Areal, Latino de Borreiros, porque así como nos conocemos os comuneiros, as comuneiras, polo nome e polo lugar onde somos, que ademais de ser o actual presidente da Mancomunidade, é tamén, ou foi tamén, un dos socios fundadores. Latino. Bueno, entrégalle. Bueno, pues, sobre todo, agradecer á comisión organizadora deste acto que se haya acordado de nós, e non hai moito máis que dicir sobre o Monte Veciñais, porque Pepe xa creo que dixo un abanico de todos os problemas que temos os montes hoxe en día. E os problemas son os de sempre. O que pasa que antes os lobos estaban no monte e comían o gando, e os lobos témolos sentados en Santiago, portados de despachos e con calefacción, pero os problemas siguen sendo de mismo. Entón, simplemente, pues, agradecer esta homenaxe, que estamos moi contentos que se haya lembrado de nós, e nada máis. Gracias a todos.